En Galicia dámoslle moito ao tarro para facer un mel saboroso e cheo de propiedades, para protexer as colmeas e tamén a natureza, con 1000 flores e as nosas abellas, cun mel de Galicia que sabe así, como para non darlle ao tarro. Xunta de Galicia. Un legado como de Rectoral de Amandi tes un compromiso co pasado. Usando barricas de carballo, recollimos esa testemunha. Rectoral de Amandi Barrica, edición especial Manolo Arnoia. O mencía de barrica máis premiado da historia. Rectoral de Amandi Barrica, Manolo Arnoia. O noso compromiso co pasado. O coche de policía de Playmobil. Todo revisado antes de entrar en acción. Unidade 7899 en camiño. Con luces son. Listo para misión de Playmobil. Xa está ben. Ti viches o recibo da luz. Como se aproveitan? Pois mira, amiguiño sí. Pero a vaquiña polo que vale. Pois sí. A vaquiña polo que vale. Por un baixo importe de servizo, contrata enerxía na túa casa a prezo de custo. Elixe Xenera chamando 900 600 116 xenera.com. Que digo rumorosos? Na Costa Verdecente, ao raio transparente do prácido luar. Que din as altas copas de escuro arume arpado, co seu ben compasado, monótono fungar, fogar de Estrella Galicia.